a, a razón de por qué, por qué escribo pois pues estaría en, en intentar atrapar pensamentos fusidíos, imaxes, unha chea de imaxes que moitas veces andan por aí rebulindo dentro, e quizáis tamén unha masa, unha masa informe de cousas que quero explicarme a min mesmo, e que andan pedindo nome. Entón, por nomear esas cousas, un escribe, e tamén por xogar, e, por suposto, para despois dese prazer solitario, compartilo cos demais. Ese sería un pouco a, o objetivo final non? desa escrita, desa escritura.